Daquela era os bailes que había, bueno, cando eu era moza xa había música, pero na idade de miña nai era nos bailes que había, tocaban as panderetas nas festas, as mozas bailaban descalzas, levaban zocos, según dicía miña nai, que eu deso non fago caso, cando eu era moza xa había zapatos, había música tamén para bailar, pero din que era o baile que había neses tempos, que tocaban unhas, primeiro tocaban unhas e bailaban as outras, despois as que bailaban tiñan que tocar para que bailasen as que bailaban o primeiro. Galicia tiene muchas músicas, pero hay una que nace directamente de la tierra y de las manos. Una pandereta, un coro de mujeres, una canción que va de boca en boca y de corazón en corazón. En el Día das Letras Galegas de este año, rendimos homenaje a esas voces que nunca se apagaron, las cantareiras de Galicia. Ellas, mujeres humildes, del rural, guardaron en sus cantos la historia de un pueblo, preservaron la lengua gallega por medio de sus cantigas. Hoy, 17 de mayo, personalizamos este homenaje en 6 de estas cantareiras: Adolfina y Rosa Casás de Cerceda, de Muxía, Eva Castiñeiras, Asunción Garrido y Manuela Lema, 3 de las integrantes de las pandeireteiras de Mens, en Malpica de Bergantiños. Celebramos lo que sigue muy vivo, la pandereta que resiste, que se transforma, que une generaciones. Esta es una historia contada con ritmo, con memoria y con mucha alma gallega. Eu creo que as letras galegas, as pandereteiras, ten esa dimensión de poder ter un calado moi importante nas xeracións máis novas e ademais creo que é unha xustiza histórica. Pasei no mar da Marola, Ferrolana, por Tevere. Pasei no de madrugada, a pique de me perdere, a pique de me perdere. Ao pasar a ría, ao desembarcar, o tío Laranxo caíu no mar. Caíu no mar, caíu no mar. Ao pasar a ría, ao desembarcar. Eu cantar non canto ben, pero teño unha de boa, co amor que me portende. Non quer muller cantadora. Empezaban a tocar a pandereta un ao millor e tocaban na ventana para coir a xente. Ai, xa están a tocar, hai que marchar. E xa íbamos ao serán. Bailaban muñeiras, jotas, pasodobles. E cantábamos, porque o cantar aquí había cada voz. unhas maravillas, sí. Las voces de las cantareiras no solo se escucharon en sus aldeas, fueron recogidas, preservadas y llevadas más allá de Galicia por musicólogas y agrupaciones que entendieron su valor. Dorothee Schubart, musicóloga suiza, aprendió gallego para transcribir y preservar las canciones de mujeres como Adolfina y Rosa Casás, de Cerceda. Junto al académico Antón Santamarina, compiló sus melodías en el cancioneiro popular galego. Pero non ten nada de... O valse. O valse. O valse. E tamén se bailaba por aquí. Sí. Ves, así? Sí. Toca un pouco. Adiante, para cá. Que me besas con outro, non me perdas o cariño. Porque me besas con outro, non me perdas o cariño. E donde fa moito lume sempre queda un rescaliño. La agrupación folclórica Aturuxo, dirigida por Manuel Cajaraville, fue clave en la difusión de estas voces. Entre os bailaríns e bailarinas do grupo Aturuxo se cambian de indumentaria para seguir bailando. Imos falar con Isabel García Quintela, que é a secretaria do grupo Aturuxo. Isabel, moi boas tardes e moitas gracias por estar hoxe ante as cámaras da Televisión de Galicia. Aturuxo é unha agrupación folclórica que naceu, pois vamos cumplir 70 anos. Aturuxo é unha entidade que ao comezo pois se dedicou moito á recollida
por aí, polos rueiros de bailes. E foi cando, nese intre, nos anos, a comezos dos anos 70, coñecimos as nosas velliñas, as velliñas de Mens, que logo tiveron unha traxectoria de 20 anos con nós como actuando. A raíz de aí, destas mulleres que foron, pois iso, un pouquiño da man do noso director artístico, vamos, do noso mestre de baile, Manolo Cajaraville, saíron bailes, danzas moi arcaicas, que era algo totalmente diferente ao que se vira ata aquel momento. Bueno, mira, ahora estamos quizás en unha etapa de transición no grupo. Nos estamos dedicando máis a investigación do folclore. Intentamos, sobre todo, que estamos vendo que as fontes de onde podemos recoller están, por desgracia, morrendo, porque pois son persoas de moitos anos. Na década dos 70 foi unha das vosas máis fortes actividades. Como foi esta investigación da época dos 70 e tamén a que estades levando a cabo agora? Bueno, mira, quizás a época dos 70 é precisamente porque foi cando tuvemos un contacto máis directo con as pandereteiras de Mens. Sí, porque foi nesa época cando se xunguiron ao grupo, non é? Sí, foi nesa época. Entón, pois quizás fora a época de máis saída fora, non? Ao campo. A recollida é un problema bastante grande que temos na rexión porque a xente, en principio, pois nos mira así un pouco con desconfianza ou que a ver a que veñen estes, que é o que queren, non? E moitas veces é moi difícil que unha persoa nos transmita o que sabe. Entón, tuvemos a sorte de que as nosas pandereteiras colaboran perfectamente con nós e veñen con nós a donde sexa. Cal crees que é a importancia cultural destas xa famosas pandereteiras de Mens? Bueno, a importancia cultural, pois, xa creo que xa non se debía cuestionar, non? Porque é a representación viva, precisamente, deso que nós queremos recoller. E eso é vivo, o sea, non é o que che di un libro, que o libro aguanta do que lle poñen, sino que eso se ve. Elas podenos falar xa non do que fan elas, porque temos a Prudencia que xa pasa dos 80 anos e xa nos está falando e nos di cousas que xa facía a súa avoa. Eso podo decir ela, e non xo pode decir ningún libro. O acervo cultural que arrastran tanto o folclore como modos de vida, porque hai que ver que son labradoras, que están sachando, e que os seus ratos de ocio adícanos a tocar a pandereta. Eso é loable, e desde logo a min que me dera chegar aos 80 anos con ese entusiasmo. A partir de 1972, las pandereteiras de Mens viajaron por Europa y América, llevando consigo el alma de Galicia y demostrando que la tradición no tiene fronteras. Bueno, falaban e siguen falando, pero nós estamos coñecendo o mundo. Cruzar o Atlántico, iso é impresionante. Impresionante foi tamén a acollida, por exemplo, alá en Buenos Aires, que acabamos chorando todos, público e nós, porque a xente, os emigrantes que estaban alá, e os fillos deles que nunca na vida viñeran aquí, ver esas velliñas, dicen, é que nos recordan as aboas galegas, estas son as aboas galegas. Foi un boom dentro do folclore. Además de las pandereteiras de Mens, otras mujeres como Eva Castiñeira, de Muxía, también fueron reconocidas por su contribución a la música tradicional. En 1981, Eva subió al escenario con el grupo Milladoiro, siendo una de las primeras pandereteiras en actuar con un grupo folk. Su legado perdura en discos como Recolleita, As Fadas do Estraño Nome y Galicia no País das Maravillas. Creo que se cumpliu cunha débeda histórica que tiñamos con todas esas mulleres creadoras
que foron anónimas e non estiveron recoñecidas. Bueno, a mí me parece unha maravilla, o sea, un recoñecemento, pois eso, toda unha traxectoria de mulleres que souberon crear, conservar e transmitir. Entrai ao baile morena, entrai ao baile salada, entrai ao baile morena e a facela foliada. E vai de rondiña, e vai de ronda, e vai de rondiña a noite toda, a noite toda, a noite toda. E vai de rondiña, e vai de ronda. En la década de 1980, la televisión de Galicia se convirtió en un puente entre las aldeas gallegas y el resto del mundo. Programas como Ruada y Luar ofrecieron a las cantareiras y pandereteiras una plataforma para mostrar su arte y al mismo tiempo preservaron una parte esencial de nuestra identidad cultural. Ruada, emitido en la televisión de Galicia, fue un escaparate para la música tradicional. Las pandereteiras de Mens, por ejemplo, participaron en este programa, llevando su canto y su historia más allá de su aldea. Gracias a estas apariciones, su música llegó a miles de hogares, convirtiéndolas en figuras reconocidas y queridas por el público gallego. As de Mens, unha cousa que me gustou tantísimo cando ian á televisión ou que non tiñan forma de acabar. Non, tomábalo todo tan natural. Ala, acabouse, veña, para de, sabes, esa improvisación total de estamos disfrutando, acabamos a canción e non hai que facer nada perfecto, paramos a pandeireta, sabes, todo moi natural. Entón vías nos vídeos así, ala, acabouse, baixa a pandeireta. Vía, que naturalidade de tocar, das de Mens destacar eses anos complicados, elas collendo un avión e deixando as súas familias na casa. Viaxaron a Buenos Aires, as demais viaxaron a Francia, Portugal, e as familias quedaban na casa e dabanlle permiso. Que agora rímonos, non? Porque vivimos supostamente libres, pero non era tan fácil unha persoa marchar de Mens. Primeiramente porque non había coches. Eran moi criticadas en Mens. Moitísimo. A xente ríase delas. A onde van estas coa pandereta? Ata mesmo se teñen escondido para marchar, de non quedar na parada do bus de Mens, sino ir por carreixos escondidas para que ninguén as vise e non as criticaran, pero elas traían carto pa casa. Pero é que elas atoparon unhas persoas maravillosas, que foi a Asociación Cultural a Turuxo, Folclórica a Turuxo, que as fixeron sentir como na casa. Entón, claro, propuxeronlle estas oportunidades de marchar polo mundo, cobrar. Pasaron de ser unhas mulleres labregas ou unhas nais, unhas amas de casa, a ser unhas artistas, viaxando en avión por todo o mundo, non? Entón, atopáronse cómodas e facíano porque lle gustaba moitísimo. Luar, otro emblemático programa de la televisión de Galicia, también jugó un papel fundamental. Estas emisiones no solo las visibilizaron, sino que también educaron al público sobre la riqueza del patrimonio cultural gallego. Gracias a la TVG, las voces de las cantareiras no solo fueron escuchadas, sino también validadas. Outro punto de inflexión tremendo foi cando esas señoras chegaban ao lugar, bueno, elas sentíanse unhas artistazas que era o que eran, pero cantaban dende as 11 da mañá ata as 11 da noite. Pero levaban, claro, traían toda esa carga cultural, toda esa linguaxe, e para elas era unha festa dende que chegaban, dende que collían un autobús, viñan a Touro. Señoras e señores, aquí seguimos no programa Luar, son as 11:10 da noite. Non sei realmente o que están facendo, pero nos explica. Mercedes Peón, moi boas noites. Boas noites. Dinos, que Mira, o que traio nesta ocasión é unha estampa preciosa, porque esta xente viviu antiguamente, cando eran mozas, as ruadas das fías. As ruadas das fías era cando fiaban, facían todo isto que estades vendo agora, todo o proceso da tasca de todo, non? E entón, os homes, como sabían que as mulleres estaban facendo isto tal, e as mulleres a levaban agachadas as pandeiretas, era cando facían ao remate a festa foliada, a ruada, que é o que nos van a presentar hoxe aquí. E aí houbo
un recoñecemento porque o aparato de verificación que era a televisión verificou que aquelo que estaba vendo a xente valía. Pero agora xa non é, digamos, a moda, non? Non, agora os outros non saben. As mocedade agora non sabe desto. E como é que non saben agora desto? Como é que non sabemos? Non é prendeno. Pero será que non nos enseñaron? Será que non sei? Non nos enseñaron. E a vostede que lle parece eso? Cree que a mocedade de hoxe debería a de aprender todo isto? Debería. Era unha cousa bastante bonita. A miña tataraboa estaría contenta. Tataraboa estaría contenta. Tataraboa estaría contenta. Se me escoita cantar. A miña A finales del siglo XX, ese canto ancestral encontró nuevas voces. Leilía fue una de las primeras agrupaciones que recogió el testigo directamente de las pandereteiras de Mens. Aprendieron de ellas, caminaron a su lado y llevaron su fuerza a los escenarios con respeto y autenticidad. Leilía empezou no ano 89 co obxectivo de recuperar do esquecemento a tradición oral galega. Antes de Leilía, sobre os escenarios, moi raras veces, e é certo que as pandereteiras de Mens sí xa subiran os escenarios, pero Leilía foi o primeiro grupo que reivindicou o que é o papel da muller como creadora, conservadora e transmisora da tradición oral galega. Entón, digamos que eso foi, xa digo, un punto de inflexión para que tamén o resto das agrupacións botaran unha mirada xa non só a fora, que era onde estaban buscando a inspiración, senón ás aldeas, que era de onde viña todo o noso coñecemento, todo que Leilía tratou de recoller e de plasmar cara ao público de hoxe en día. Nós evolucionamos e o noso público tamén evolucionou. Ti pensa que ao principio, cando fora o certame da Cidade Vella, no ano que, 92? 91. 92. Nós íbamos vestidas de tradicionais, cos ancosmeiros. E escoitamos, eu escoitei entre o público, boa, gaitas. Simplemente porque hasta ese momento a música tradicional galega estaba asociada a asociacións folclóricas en donde era baile e gaita, non? O proceso da voz e a pandeireta como identidade musical, creo que foi pouco a pouco, o sea, igual que chegamos nós, e eu creo que todo eso, sea pedras que se van poñendo no camiño, fan que hoxe esteamos no mundo no que estamos, en donde xa non é solamente que haxa un panorama musical encima dos escenarios con respecto á pandeireta e a voz, sino que hai un panorama musical dentro das casas da xente. Que nunca deixen de soar a música desta terra que é o futuro. Ai le le la le la ai le la le le la ai le le la le la ai le le la le la. Nós somos tanxugueiras e somos cantareiras e pandereteiras. Hoy, tanxugueiras han llevado esa herencia a un nuevo nivel. Con panderetas y voces poderosas, cruzaron fronteras y subieron incluso a la preselección de Eurovisión. Siguen cantando en gallego, siguen tocando la pandereta, pero ahora lo hacen con electrónica, beats urbanos y miles de personas coreando sus letras. Nunca tive máis descanso, nunca tive máis descanso. Ai, la, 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 la. Río
ondardira, erba que cheirir perdarei un abrazo do meu ben querer da miña vida. Ondardira, erba prenda querida, ondardira, erba que cheirir perdarei un abrazo do meu ben querer da miña vida. Ondardira, erba prenda querida, ondardira, erba que cheirir perdarei un abrazo do meu ben querer da miña vida. Ondardira, erba prenda querida. Ainda que vas e volves pola botica. Con Aliboria, la tradición se transforma en espectáculo ritual. Un grupo formado por percusionistas que recuperan los ritmos de las cantareiras y los fusionan con sonidos contemporáneos junto a Bayuca, otro creador que ha convertido la raíz gallega en electrónica viva y danzable. También están las adufeiras do Salitre, con Xavier Díaz, que devuelven al canto colectivo su papel central. Aquí, la tradición no es solo estética, es vínculo, comunidad, emoción compartida. Marusiña daste vento, que os señoritos da vida, os ollos que están comendo. Marusiña daste vento, María bonita, color da sireixa, cásome contigo, se tu anel me deixa, se tu anel me deixa, se tu anel me deixa, María bonita, color da sireixa. Aunque me pajen la mano, ay, aunque me pajen la mano. Soy Xavier Díaz, un cantante de música tradicional que se fai acompañar normalmente das súas pandeiretas e dos seus pandeiros, pois para expresarse, como vehículo de expresión, como ferramentas para cantar. A figura do gaiteiro sempre foi unha figura icónica e que de alguma maneira a gaita eclipsou todos os diferentes aspectos da música tradicional, que en moitos casos foron vertebrados, ou a música foi vertebrada polo papel da muller, polas mulleres que eran as que cantaban e ademais as que tiñan ese patrimonio da lírica na súa memoria. Hablar de Mercedes Peón es hablar de revolución desde a raíz. Desde muy joven recorrió aldeas con grabadora en mano, recogiendo las voces de las cantareiras. Desde hace más de 3 décadas, su voz ha hecho vibrar la música gallega, uniendo tradición y vanguardia como nadie.
En su último proyecto, Ingrávida, Mercedes hace un viaje por toda su trayectoria, pero no lo hace sola, lo hace acompañada de nuevas creadoras, mujeres que también nacen del folclore y lo llevan más allá. Entre ellas están artistas muy cercanas para el Lar Gallego de Sevilla, Icía Varela, Caamaño y Ameixeiras. Ingrávida no es solo un disco o un espectáculo, es un territorio libre, sin peso, donde las voces gallegas vuelan juntas, desde lo más profundo de la tierra hasta lo más alto de la emoción. Mercedes Peón fue una de las primeras en reconocer el tesoro que guardaban estas mujeres. Aprendió directamente de ellas, grabó sus voces y llevó esa fuerza ancestral al mundo entero. Nunca dejó de decirlo, la raíz está en ellas. Gracias. Somos distintas das que comezaron, non nos apegardamos lo legado. Além das bombas soubemos pararnos, ni sexo, nin carne, nin... Y por último, As fillas de Casandra, dos voces que recogen la raíz y la reinventan. Cantan a las diosas, a las abuelas, a las oprimidas. Sus letras son nuevas, pero el pulso es antiguo. Es el mismo que hacía vibrar a las cantareiras cuando entonaban coplas sin escenario, sin micrófonos, pero con toda el alma. Os nosos pais non nos transmitiron nada desas, nosas máis, fundamentalmente. Si yo tenía hasta todas as canciones e a todas as coplas olvidadas. Gustoume tamén que se personificara, non, en nomes concretos, porque moitas veces falase do anonimato, da transmisión oral, pero está constituída por persoas, claro. Démonos conta de que había un tesouro tremendo. Foi aí cando empezamos tamén a saber que os nosos avós e avós tocaban, entón empezamos a recoller e recuperamos todo eso. Creo que debemos de tomar esta designación destas mulleres como unha representación de todas as cantareiras que hai en Galicia e incluso de todos os cantadores tamén. Queremos que esta festa se entenda como unha festa plural e de todos. Se agora elas levantaran a cabeza e pudera ver a donde chegaron, porque todo saiu delas, esa forza para seguir adiante. Las voces de las cantareiras no quedaron en el pasado, son semilla, y hoy florecen en nuevas formas, con nuevos nombres, pero con la misma esencia, cantar para resistir, para recordar, para celebrar,
porque mentres haxa quen cante, a tradición non morre. Grazas, cantareiras. Porque sen a vosa voz, hoxe non seríamos nós. O 17 de maio, que soe a nosa lingua. Xunta de Galicia.